A Corporación Ribeirense aprobou o proxecto de urbanización do futuro polígono, dando así por concluído o expediente urbanístico. O texto refundido incorpora as correccións formuladas pola Deputación da Coruña en relación ao peralte de algunhas glorietas que non cumprían cos parámetros. Ademais do visto bo da Administración Provincial, conta tamén co informe favorable de Patrimonio, que procedeu á aprobación do proxecto de prospección arqueolóxica coas directrices a seguir polas construtoras á hora de executar as obras. Daríamos por aprobado o proxecto de prospección arqueolóxica, onde vai haber unha serie de directrices á hora de construir o polígono industrial de Ribeira, nos que se van a ter que deter as construtoras, non, para salvagardar o patrimonio que hai na zona. E, por tanto, con este paso daríase por concluído o expediente urbanístico dese polígono industrial. Quedaría simplemente temas patrimoniais como unhas alegacións ante o xurado de expropiacións de Galiza que nos duplica o coste do terreo ante unhas parcelas que alegaron. Por parte, nós temos como Concello uns informes técnicos que non sosteñen ese incremento de prezo porque se estudou con outras parcelas que hai na contorna e duplícase o valor dese prezo e, por tanto, como Goberno Municipal imos salvagardar os fondos públicos e garantir que se invisten da mellor maneira posible, non? En paralelo á resolución destas alegacións, o Concello segue a traballar na busca de apoio económico doutras administracións, posto que se trata dun proxecto moi custoso, difícil de asumir únicamente con cargo ás arcas municipais. Sabemos que unha administración únicamente non é posible que faga ese polígono industrial, non? Por iso, unha vez máis, lle solicitamos á Xunta de Galicia a que colabore co Concello de Ribeira en financiar ese polígono industrial, basicamente porque as competencias en materia industrial son exclusivas da Xunta e, por tanto, necesitamos que a Xunta de Galiza se implique con Ribeira, que non deixe tirados os empresarios de Ribeira e que poña cartos en riba da mesa para poder materializar ese polígono industrial, non? Ademais, temos que informar que o Concello de Ribeira ten unha débeda importante de uns 13 millóns de euros e, por tanto, iso tamén é unha lousa que nos impide investir moitos máis cartos dos que nos gustaría a hora de materializar ese polígono industrial, non?